Para Ramón Piñeiro, a saudade é tamén a liberdade. El, vou explicar cas miñas palabras, di que o conectar coa saudade, con esa singularidade íntima, aí está a liberdade. E a liberdade síntese. Eu pensei moito despois de lelo a el, non? A liberdade non é un acto épico. A liberdade ti síntela. O acto, o que ti faz, ven despois. E moitas veces non é épico. É todo o contrario. E así como singularidade íntima, soidade ontolóxica, liberdade ontolóxica, di el, en Filosofía da Saudade. A liberdade ontolóxica é o mesmo que ocorre coa soidade ontolóxica. A liberdade é algo teu, é unha particularidade. E ao atoparte coa túa singularidade íntima e sosterte nela, é o que dixo eu, confrontas a outra persoa, as outras persoas, coa súa. Ramón Piñeiro di que só desde conectada nesa singularidade íntima é aí que existe a compenetración e comunicación cos seres humanos. Na realidade obxectiva hai limitacións, non hai liberdade. Pero é aquí porque estiven pensando. Cando eu digo que as persoas, xa non vou entrar homes e mulleres, pero especialmente os homes, o medo ás persoas libres é o medo á súa propia liberdade. Eu vexo así. Cando ti queres compenetrar con outra persoa, comunicarte con ela, ti conectas coa túa saudade. Logo, coa túa liberdade ontolóxica. E na túa singularidade, ti non abandonas a túa singularidade, pero desde ela podes recoñecer que a outra persoa ten a súa. E a comunicación sería desde a singularidade de cada quen. Non nace da concordancia nin de ser iguais. Nace precisamente do que nos diferencia. Son dúas singularidades, dúas persoas que son diferentes e comunícanse para compenetrarse, asumindo e celebrando, se ti queres, esas diferencias. Se a persoa conecta coa saudade e ca súa singularidade, ofréceche esa comunicación con quen é de verdade. E senón, é todo superficial, é performativo, é limitado e non ocorre en liberdade. Se eu recoñezo a miña singularidade íntima e conecto con ela e non me movo dela, porque o famoso eu son así, non é eu son así, é eu son este ser humano. A outra persoa ten que conectar coa súa. A famosa metáfora de faslle de espello ou a persoa queda consigo. Queda consigo. Por iso é tan precioso. Ramón Piñeiro tamén diría, non? Que todo isto ocorre desde o amor. É moi precioso querer a unha persoa libre. E que a persoa, desde a súa liberdade, desde a súa singularidade, che ofreza o que é. E aí chega o acto.
o que fai a persoa. Ti nunca, se estás conectada coa túa singularidade, nunca te vas responsabilizar diso. Responsabilizarte diso é abandonar a túa singularidade, ignorar quen és ti, aí, na esencia. É ignorar a túa ontoloxía singular, única. É deixar espazo á persoa para que che amose quen é, sen influir para que sexa quen ti queres que sexa, nin adaptándote ti para ser quen a persoa quere que sexas. E aí entra o patriarcado. Eu non podo ser o que a ti che contaron que son as mulleres. Eu non vou ser como a ningunha das outras mulleres, que ti sabes moito de mulleres, non sei que. Eu non. E, de feito, non vou abandonar a miña singularidade para ser o que ninguén espera de min. Iso é liberdade. Liberdade ontolóxica non é facer algo épico e despois chega o sentimento de liberdade. É xusto ao revés. Primeiro conectas ca saudade, logo conectas ca liberdade. E despois decides que fas con esa liberdade. E responsabilízaste dela. E pagas a peaxe social, por exemplo, de ser libre porque non queres renunciar á túa singularidade. Por iso moitas veces non é épico. Por iso moitas veces o acto de liberdade é aceptar que as outras persoas, coa súa liberdade, poden facer o que queiran cara a ti. Incluído facerche mal. E aí, pois xa sabes a quen tes. E volvo ao patriarcado. E parece que as mulleres temos que xestionar a singularidade deles, se algunha vez conectan con ela, e o que fan coa súa liberdade, parece que o temos que xestionarnos. E aí é o que digo eu. Fixeches isto, isto e isto, e mira, a mí non me gustas. Non me gusta o que ti fas coa túa liberdade. Ou a persoa non conecta ca súa liberdade e o que digo eu, é un cliché, sigue patróns, reproduce todos os mandados patriarcais. E daquela eu non coñezo esa persoa. Outros filósofos falan de que a liberdade revélase no espazo público, diría, por exemplo, Hannah Arendt, é un vínculo de dous, xa espazo público, no sentido de que hai un espazo privado, íntimo, a túa singularidade, se quero cruzar a Hannah Arendt con Ramón Piñeiro, iso é o íntimo e privado. E despois, no espazo público, cando estou cara a outra persoa, revélase a liberdade como acto, como o que eu fago. E o que eu fago, decido eu, e fala de min. Cando poso outra persoa cara a liberdade, pois mira, faz que a persoa deba conectar ca súa saudade. Ten que perder a aceleración. É precioso. Estarlle dando a oportunidade de conectar ca súa singularidade, coñecerse, comprenderse e decidir. E se anda derroutada, pois tamén é problema da persoa. Non é problema teu. É realmente bonito. E para min o amor sempre é iso. E o amor
Se eu me vinculo cunha persoa, para min, entre esa persoa e eu, hai un espazo. Entre a miña singularidade e a súa, hai un espazo onde, non sei, por facer unha metáfora, saímos e amosamos o que somos ao comunicarnos. E eu nin debo, nin quero influir para que a persoa sexa algo que a min me ven ben. Eu digo así, gustan as persoas libres, que sexan o que son, non o que eu preciso, non o que a min me dá a gana, o que a persoa é, e descubrir a súa singularidade se quere comunicarse comigo e compenetrarse comigo. Nesa liberdade. Ramón Piñeiro digo así, só aí ocorre a liberdade, só aí ocorre o amor, nesa saudade. E esa realidade da vida, non? É outra cousa. Aí non hai liberdade, aí todo son condicións. A veces a liberdade, a persoa libre, é unha random de pacotilla, que está por aí, ela soa a súa cousa, no seu trisquel da vida. Pero síntese. É moi real que se sinte. Non é, a liberdade non é épica, a liberdade é sosegada. Pacífica tamén. Non loita cos demais. Loita consigo mesma. Por exercer esa liberdade. Hai sempre unha negatividade, hai un mundo, sí, que está cheo de normas e de cousas, e hai a intimidade. A intimidade que non é meterte na tua casa, é así como de espírito. É así. E aí estou eu, sendo libre, desde o íntimo, sen épica, salvaxe, no sentido bonito da palabra, salvaxe como son as robalizas no mar.